Los mexicanos lo toman con tacos al pastor con su adobe de achiote, chile serrano y especias, guacamole de Michoacán y totopos bien crujientes. Ah, sí, ya. Pero vamos, aquí nos lo tomamos con un corderito lechal y divinamente. Albariño Rías Baixas. Gusta allí, gusta aquí. Ridomil Gold Combi. Fungicida sistémico contra o mildeu. Ridomil penetra na planta en tan só 30 minutos, polo que non é lavado pola chuvia. Ridomil é a mellor alternativa de tratamento para os primeiros crecementos do viñedo, xa que protexe mesmo os crecementos posteriores. Ben formulado co novo sistema Pepite, moito máis sinxelo de medir e mesturar. Ridomil Gold Combi, o fungicida. É un produto Singenta. Máis información na nosa web. A verdade é que cada ano é diferente, por moitos anos que botemos no viñedo sempre hai situacións novas. Este non foi un ano extremadamente seco, é moi caluroso, e despois estábamos preocupados por unhas chuvias que chegaron ao principio da vendima, que foron 2 días, no Rosal prácticamente non caiu agua, 10 litros, e na zona do Salnés uns 40 litros. E despois xa 2 ou 3 días máis empezar a vendimar, o tempo foi buenísimo para recoller a uva, entón estou falando de que hai unha calidad excelente dos mostos, porque a uva estaba nun perfecto estado sanitario, e esa agua lleveu moi ben, porque hidratou un poquinho a cepa, tiña que haber sido antes, pero non foi, pero sin embargo unha colleita excelente, opino. No, porque sí, un poquinho menos, sobre todo eso, non se ten riego, donde tal, pois un 0,66, 67, o sea, como un 2% menos dunha colleta normal. Aparte o que o racimo non estaba, pois eso, hinchado, cheo. Pero bueno, eu insisto en que un poquinho menos de cantidade, pero a calidade é bonísima. Entendo que sí que esta situación, evidentemente, sobre do clima, vai a ser, vamos a ter todo o mundo, contamos con unha materia prima moi boa, non? Todos entendo que vamos a ter unha colleta do 22 excelente. As que temos no mercado está terminando, son a colleta do 21 tanto en albariño monovarietal, lagar de Cervera, como Pazo de Seoane, non? Que destacar que para facer o lagar de Cervera, que é o albariño monovarietal, utilizamos uvas de aquí do Rosal e uvas tamén da zona do Salnés. É un ano que fixemos algo de malolática, sí que podo considerar que o ano 21 foi un ano como moi galego, ao contrario deste ano 22, de moito calor. Este foi un ano con moitas chuvias periódicas e con temperaturas medias, o sea, non moi altas, non? Entón, é un ano, pois, eso típico, moi galego, tivemos que facer incluso certa cantidad de malolática no albariño, non no Rosal. E a diferencia fundamental que hai é que neste caso si se utilizan uvas do Rosal, evidentemente, e ademais ten mezcla de variedades, o sea que é un viño de plurivarietal, de mezcla, que inda que o albariño sigue sendo a estrutura e en este caso está en un 60% na composición deste viño, e sigue sendo a estrutura o máis importante, e logo está arropado pois outras variedades como é o loureiro blanco, chamado aquí Marqués, treixadura e algo de caíño branco tamén, moi interesante. O Rosal sería eso, ao ser un plurivarietal permite máis xogo, máis matices, máis diferencia, non? Porque o Consello Regulador tamén permite facer diferentes proporcións deses varietais. Entón, a veces, o risco que se corre a veces con o albariño que é unha única variedade, pois entón aí tamén influye moito a zona, sabes, a finca onde este, o tipo de suelo, pero logo a variedade é a mesma, pero sin embargo, neste caso, podes xogar un pouco e podes ter máis paletas, máis colores nesa paleta que vas a pintar con outras cantidades de uvas, non? En cualquier caso, suele ser un poquinho máis floral. Eu recomendaría sempre tomar como aperitivo de primeiro ou con marisco Rosal, e, sin embargo, o albariño é un poquinho máis poderoso, máis forte, antes de seguir a outros viños todavía, pero efectivamente sería unha mezcla, o sea, tomar un aperitivo o viño do Rosal, que suele ser eso máis frutal, e despois máis encorpado, máis forte, máis potente sería o albariño.
Nestes momentos de desenvolvemento do viñedo, recomendamos prestar a máxima atención ao mildeu e combatelo con produtos a base de cobre. Así mesmo, debemos protexer os viñedos ata a vendima de posibles ataques por botrite, respectando sempre, no último tratamento, os prazos de seguridade especificados. É un consello de Singenta. Máis información na nosa web. A Feira do Viño do Rosal celebrou os seus 30 anos coa volta á normalidade. A cita volveu encher de oferta cultural e, sobre todo, de bo viño a Praza do Calvario. É unha alegría recuperar dentro do que cabe a normalidade, que normalidade tampouco é a que tiñamos antes, pero recuperar a feira presencial, de estar coa xente, de compartir viño, de compartir tertulia. O certo é que, como sabedes, desde a Asociación de Adegas do Rosal e co paraguas da cofradía, o que pretendemos é dar visibilidade a toda a xente que contribuye, está contribuindo desde sempre a poñer en valor o que facemos, sempre recordando que dentro do que é o Baixo Miño, a subzona do Rosal, a denominación de orixe Rías Baixas, temos que estar orgullosos do que hemos conseguido. Ademais de servir de excusa para reunir o sector coa veciñanza e celebrar os éxitos con esta feira, os organizadores buscan tamén facer patria, poñendo o foco sobre esta subzona da denominación de orixe Rías Baixas, a do Rosal, na que as súas 10 adegas levan anos demostrando o seu bo facer. Desde a cofradía pretendemos que non só saian na foto os de sempre, sino que desde os viticultores, os hosteleiros, toda a xente que contribuiu a crear este potencial e os que estamos ora mismo desenrolando o futuro, pois que sean visibles e que estén orgullosos e que se sintan partícipes esa misión. Territorios como este, como a denominación de orixe de Rías Baixas e máis concretamente o que é a subzona Rosal con 10 bodegas, con denominación de orixe e os viños que estamos facendo en outras latitudes sacaban peito que non paraban, non? Por iso nós o que pretendemos tamén desde a asociación reclamar o orgullo da xente de pertenecer a esta actividade. Precisamente este arraigo é un dos trazos dos viños que se elaboran na subzona do Rosal que destacou o pregoeiro da feira deste ano. A inauguración da festa recaeu en Pedro Ballesteros, que fora o primeiro Master of Wine español. Yo lo valoro muy bien, o sea, son vinos clarísimamente gallegos, clarísimamente Rías Baixas, pero muchos de ellos son clarísimamente Rosal. Y a mí me parece que el concepto de una comarca que ha trabajado una identificación de sus vinos, que sabe que hay un número limitado de personas que quieren su tierra, que la saben de alguna manera entender y que sacan vinos que son diferentes, a mí me da mucha ilusión pensar que vais a hacer algún día que se va a promover que la gente, pues más que tomarse un albariño, que quizá lo más básico, se tome un Rías Baixas, que ya es algo más ilustrativo, pero también que haya gente que empiece a pedir un vino del Rosal. Y yo creo que tienen una persona única y me gustaría mucho ver eso. Pedro Ballesteros é un lujo telo aquí, porque é o primeiro Master Wine español que hubo, ademais un tipo raro que aproba a primeira, co cual eso xa denota algo, e temos orgullo de que aquí xa tuvemos a Sarah Jane Evans, que foi que actualmente a presidenta do Instituto Master of Wine. Tamén tuvemos a Almudena Alberca, que é a primeira muller española, e agora temos ao Pedro Ballesteros, pois, que é o número 1, na idea de que tamén nos axuden a poñer en valor e darlle visibilidade a todo o que facemos aquí. Para Ballesteros, a subzona do Rosal ten moitas posibilidades para seguir medrando, apostando por uns viños de calidade e cargados de contexto. El vino es un producto social, es un producto de comunicación, es un producto que nos sirve para compartirlo con otras personas, para hablar, y entonces todos los elementos de ese producto, la narrativa, el origen, las personas que lo han hecho, las sociedades que hay detrás de ello, la historia, son fundamentales para definirlo y para pagar con más alegría más por esos vinos, y eso es fundamental en crearlo.
Dende o sector son conscientes das potencialidades dos seus viños e dos éxitos que ano a ano colleitan nos mercados interiores e exteriores. E a Feira do Viño do Rosal é unha oportunidade para celebralo todos xuntos. Para nós é importante porque transmitir ao pueblo, ao Rosal, a zona do Rosal, o que fan as bodegas durante todo o ano, o traballo que estamos facendo, a fijación da xente ao campo, e o poder, pois que a xente vexa o que facemos nas bodegas e se sinta orgulloso, porque tamén vamos a necesitar deles, da man de obra e do seu apoio. Es para la gente que se lo pase bien, se divierta, conozca los vinos, pasen un buen rato. Este año, que se hizo en julio, porque estaba, siempre se hacía en julio, pero este año se hizo ahora, porque estaba la plaza en obras. É unha feira, pero unha festa, o sea, este ano coincide, parece máis ben unha festa de vendima, porque se cambiou a fecha por motivos da organización, e despois dos anos de pandemia que tivemos, estamos moi ilusionados en celebrar casi esta festa de vendima despois desta collita que temos do 2022, o sea que estamos moi animados. Se faen temas tamén comerciais, pero sobre todo é unha festa para que todos os do Rosal, as bodegas, estemos xuntos e promocionemos entre todos o viño do Rosal. Los japoneses lo toman con... Toro, salmon, hamachi, ikura to uni no gunkan maki, maguro, nama wasabi, koshihikari, akazu. o algo así. Pero vamos, que aquí te lo tomas con un arroz y te quedas nuevo, ¿eh? Albariño Rías Baixas. ¿Gusta allí? Gusta aquí. A denominación de orixe Rías Baixas organizou esta semana en Londres un showroom con adegas e unha masterclass titulada A arte de envellecer, impartida pola Master of Wine Sarah Jane Evans. Esta xornada foi todo un éxito de participación. O showroom, ao que acudiron 16 adegas da denominación, contou coa asistencia dun centenar de profesionais do sector de Reino Unido, distribuidores, catadores, tendas especializadas, hostalería e prensa especializada. A masterclass impartida pola experta en viño español, autora, Master of Wine e dama do Albariño, Sarah Jane Evans, colgou o cartel de cheo. Esta actividade foi unha oportunidade para degustar e coñecer diferentes elaboracións dos viños de Rías Baixas no centro de Londres. As 16 adegas participantes mostraron diferentes tipoloxías de viños que se elaboran actualmente nesta denominación, desde monovarietais, plurivarietais, escumosos, viños a madeira, ata elaboracións especiais. Un dos momentos máis agardados do evento foi a masterclass A arte de envellecer, impartida por Sarah Jane Evans, que non só encheu as súas 30 prazas dispoñibles, senón que tiña en lista de agarda. A Master of Wine fixo un percorrido por 7 viños de Rías Baixas de diferentes subzonas da denominación e tamén de distintas anadas. Un 2012, 2 2015, un 2016, 2 2017 e un 2020. Reino Unido é o segundo destino dos Rías Baixas no estranxeiro. As vendas a ese país representan o 23,97% do volume total. Por iso, o Consello Regulador conta cun plan de promoción específico neste país dentro do cal se atopa esta xornada. Na actualidade, das 181 adegas adscritas a esta denominación, 109 atópanse xa en plans de exportación, máis dun 56%. Destas 84 empresas exportan os seus viños a Reino Unido, segundo o mercado internacional pros viños de Rías Baixas, con 2.273.000 litros en 2021, un incremento do 6,18% no último exercicio. O Pazo da Cultura de Pontevedra converteuse nunha auténtica verbena popular para festexar a 9ª edición dos Premios Martín Kodax da Música. Na gala non faltaron reivindicacións para que o sector apoie máis os proxectos musicais do país. Tamén referencias á pandemia e a volta á normalidade tamén nas salas de concertos ou nas verbenas e festivais. O premio da categoría de banda de música popular quedou no Salnés. Foi para a banda Unión Musical de Meaño. Outra das bandas míticas que tivo distinción foi Fuxan os Ventos, que recibiu o premio honorífico deste ano. Tremendamente emocionante estar hoxe aquí recollendo este premio despois de 50 anos. Vos dadesvos conta de que a inmensa maioría dos que estades aquí non nacerades. A inmensa maioría non nacera. E, sin embargo, algo tedes que ver con nós. Porque faríamolo mellor ou pior, pero iniciamos un camiño importante no seu momento.
A pontevedresa Sheila Patricia fíxose co galardón da categoría de músicas do mundo e mestizaxe, mentres que Airiños da Freba foi recoñecido na categoría de música tradicional. Nastasia Zucher, compositora galego-suiza, fíxose co premio máis agardado da noite, o de Artista do Ano. Oxalá, de verdade, isto se traduza en novos concertos, en novas aperturas. Falaba antes Sofía Espiñeira, non? De todas esas ventas ás portas que se abren ao longo do camiño, todas esas sinerxias. De verdade, temos un sexteto de ouro. Vou aproveitar este momentiño, non? Temos un sexteto de ouro para montar unha boa festa fanquera, neo soul. Estamos de xira con novo disco, con nova banda. Estamos desexando montar a festa nas vosas salas e nos vosos festivais. Así que oxalá isto se traduzca en moito traballo para nós. Outro dos premios destacados, o da Artista Emerxente, foi parar para Antía Muiño. Guau, que forte. Moitísimas grazas, de verdad. A verdade é que ser artista neste país, bueno, e non sei no resto do mundo, pero aquí pois está complicado. E a verdade é que non tería que ser así, pero somos unhas valentes. Así que moitísimas grazas por votarme, por considerar que, bueno, que entre tanto talento, pois eu merecía un recuncho. As adegas Martín Kodax patrocinan estes galardóns promovidos por Músicas ao Vivo. A gala, por certo, serviu tamén de presentación da nova directiva que dirixirá a entidade durante os vindeiros anos. Ridomil Gold Combi, fungicida sistémico contra o mildeu. Ridomil penetra na planta en tan só 30 minutos, polo que non é lavado pola chuvia. Ridomil é a mellor alternativa de tratamento para os primeiros crecementos do viñedo, xa que protexe mesmo os crecementos posteriores. Ben formulado co novo sistema Pepite, moito máis sinxelo de medir e mesturar. Ridomil Gold Combi, o fungicida. É un produto Singenta. Máis información na nosa web. A los franceses les encanta con... Poularde de Bresse rôti à basse température, champignons glacés au vin blanc et soufflé de pommes de terre Mona Lisa à la crème de camembert tiède. Más o menos. Pero nosotros lo tomamos con un pescado bien fresco y tan a gusto. Albariño Rías Baixas. Gusta allí, gusta aquí.